Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, nesta madrugada de primavera, sinto, ou polo menos iso creo, a mesma emoción que Ricardo Vilar Martínez sinte cando desde a embarcación na que desenvolve o seu impresionante labor disfruta do reflexo das cores avermelladas en alto mar, do alba así como do ocaso, que na miña opinión provocan neste magnífico poeta dos mares esa enorme sensibilidade en todo o que escribe, facéndonos desfrutar día a día da maestría da súa palabra. Hoxe teño o gran pracer de poñer voz ao poema Vate, que Ricardo regálanos no número 21 da nosa revista Nós, a xente do redor. Vate. Bate na pedra o sangre calado. Miran os ventos cara aos infernos. Non ten acougo este inverno escrito no teu propio ollar. Bate ata facer area nos osos roídos polo paso do tempo. Os dentes pechados, a lingua dormida, versos na memoria honran o desaparecido. Bate cos folgos dun cativo neno, a loita sen armas, mil estrelas e unha serea. Non temos medo, ningún solpor nos prende. Grazas, Ricardo, poeta dos mares.